son galegofalante e non preciso que me sexa útil ou que me abra portas ou que sexa o idioma máis falado do mundo. Simplemente o idioma da miña casa, co que nacín, co que me criei. Por iso me gusta tamén que os alumnos e as alumnas, cando veñen, pois que veñan falando co galego que traen da casa. Creo que é importante que entre todos consigamos que haxa máis oportunidades para seguir falando en galego ou para empezar a falalo. O feito de dar as clases en galego é fundamental. Ves que hai algúns que siguen utilizando o galego, non o perden como a súa lingua que usaban, mas o feito de dar as clases en galego fai que o alumnado, ainda que non sexa galego falante, a maioría deles fan o examen en galego. Con todo isto, gustaríame pensar que estou mantendo a diversidade lingüística, que é algo así como moi semellante a manter a diversidade natural. Fai unhas 15 anos así, que decidín un día, sin saber moi ben por qué, pasarme a dalas en galego. Supoño que porque falaba galego tamén habitualmente con moitos compañeiros. Tiña certo medo no sentido de que bueno, eu tiña que facelo ben. Tiña que facer o que eu realmente quería. Non me podía paralizar por eso. A min resultame natural explicar a ciencia en galego. Para min o galego é a lingua na que mellor me comunico, e especialmente na que mellor transmito as emocións. E penso que a docencia ten moitísimo de emoción. Eu levo todos estes anos impartindo a docencia en galego e nunca houve ningún problema. Pero este ano, nunha das materias que imparto no grado de farmacia, das 3 matrículas de honra que poden poñer, 2 obtiveronas 2 alumnos de intercambio da UNAM de México. Entón, moito problema estou seguro de que non tiveron. E non sabedes o feliz que me sinto cando recibo tamén por parte do alumnado respostas en galego, preguntas en galego e, en xeral, que se utilice o galego como lingua de proximidade na docencia.